Queres ter os mellores vídeos do rally, subidas e autocross da nosa comunidade? Pois a revista Motor Galicia e Galicia Ras queren ofrecerte a posibilidade de que esas imaxes sexan emitidas na nova sección deste programa, a Ras de Asfalto. Tan só tes que enviarnos os vídeos xunto cos teus datos persoais os enderezos que ves na pantalla. As secuencias máis espectaculares serán emitidas e terán agasallos. Non perdas esta oportunidade. Imos agora coa Ecotrack, o campeonato galego de 4x4, na que sen dúbida foi unha das probas máis duras dende que se creou esta categoría. A cita tivo lugar en Sarria. Terceiro evento do ano no Campeonato Galego de 4x4. A Ecotrack trasladábase para terras luguesas. En Sarria, os participantes encontraron maiores dificultades das esperadas. Non foron só as etapas de navegación as que adiaron o inicio das probas especiais. Tamén estas últimas, os equipos souberon de loitar con percorridos especialmente difíciles. Lama, pozas de auga de considerable profundidade e duras pendentes tornáronse un enorme desafío no que moitos sucumbiron. Agárrate, cuidado, el culo, Manol. Vale, bien, vamos. Tan só Yáñez foi quen de completar as dúas especiais do sábado, demostrando ser un dos poucos participantes en contar con capacidade mecánica bonda para superar estes obstáculos. Moi complicadas pola gran cantidade de auga, e sobre todo porque esas xarcas tan grandes nunca sabes a fondura que teñen. Podes te encontrar con 1 metro ou con 2. Pepe Ulloa, o seu grande rival, arriscou. Mais tamén optou pola estrategia e a intelixencia, franqueando portas alá onde outros participantes tomaron a firme determinación de non querer pasar. Cada un, ao salir de primeiro, busca a súa estrategia. Eu pareceume que a mellor. O que sale despois se aproveita o bon meu e o malo meu deixo. Entonces sempre se mellora cada un que vai pasando. Nosotros vimos a pasalo ben e a disfrutar e a meterlle caña ao paquetín do Yáñez, que é o que vai diante, pero non podemos facer outra cousa. Houbo complicacións para todos. O equipo Crystal Box tentou pasar onde moitos nin ousaban e ficou encalado na lama. Mesmo algúns, como os irmáns López do equipo Chisco, rompían o motor ao tentaren superar unha poza de auga. Era a oportunidade de sumar moitos puntos e tomar distancia, mais erraron. Felizmente para todos, estivo presente o guindastre do equipo Navia 4x4. Na primeira especial, pois, 3 coches me tocou remolcar tamén. 3 averías que houve.
vanme pagar, supoño, con un pastón hoxe polo traballo de grúa. Yáñez sumaba aquí máis unha vitoria, malia as infrutuosas tentativas do persoal de Algar Sport. Os riscos si serviron para que os de Crystal Box atinxisen o terceiro lugar. En T2, ao abandono de Chisco había que sumar o do equipo Extreme Golf 4x4, tamén por rotura de motor. Así pois, o equipo La Roca de José Luis Ucha e con extrema prudencia dirixía o primeiro lugar. Por diante, o equipo de Serradores, que tamén experimentaron unha fin de semana chea de atrancos. Aerotrack toma agora un pequeno descanso ata finais de xuño, data que se vai a disputar o evento na localidade luguesa de Navia de Suar. O piloto catalán Xevi Pons sumou máis unha victoria no Campeonato de España de Rallys de Terra. A proba celebrada en Guijuelo, Salamanca, contou de novo coa choiva como compañeira dunha xornada difícil para todos os equipos. O vento e a auga lembraron a situación vivida na proba anterior de Madrid, aínda que aquí o chan estaba máis compacto e non tan lamacento. Pons marcou os mellores tempos en case todos os treitos, e só foi seguido por Alex Villanueva. Villanueva fixo unha gran carreira ata sufrir unha leve saída de pista. Deste xeito a segunda posición ia parar a mans de Nani Roma, sendo terceiro canario Geray Lemens. Entre os galegos, Pardo chegaba ata onde llo permitían os cabalos do seu Subaru, mentres Diego Cabanela e Álvaro Muñiz seguen a pelexar polos primeiros postos do trofeo Producción. Pola súa banda, en dúas rodas motrices, Óscar Gutiérrez deu a sorpresa gañando neste rally. Enrique Sevilla foi segundo e lidera xeral, posto que perde o chileno Eduardo Valdés ao abandonar neste rally. Despedímonos, isto foi todo por hoxe. Xa sabedes, a vindeira fin de semana estaremos aquí de volta a mesma hora, que será co Rally do Albariño. Vémonos.